Bueno, día de despedidas, xa o saben, porque vamos pechando portas, pero imos abriendo fiestras, e é que hoy por el Lugo non cesa, pero xa saben que hai cambio de colaboradores, cambio de sección, cando rematamos un curso escolar, como que de repente cando chega xullo e agosto que queremos é que se campamentos de verán, que se música, que se festa, claro, é que vamos, todos queremos un poquinho de descanso. E vamos tamén dicindolles adeus, pechamos con eles un curso que foi histórico, non na radio, que tamén, senón precisamente nas súas aulas. Falamos da UNED, Ana Traseira, Alejandro Rodríguez, Jessica Cancela. Que tal, como estades? Moi boas. Moi bo día. Moi bons días, Ana. Moitas grazas, moi ben. Ti que tal? Con muchísimas ganas de vacaciones. Ui. Como a todos, non? Como tamén os alumnos da UNED. Sí, bueno, os alumnos da UNED e os traballadores da UNED tamén. O persoal da UNED tamén, pois este curso foi moi intenso, así que estamos tamén con moitas ganas de descansar un pouquiño. Agora, pois nos queda un mes de xullo para recopilar, para facer balance e, bueno, un pouco para asentar as bases para o vindeiro curso. Ana, eu falaba dun curso histórico e é que precisamente este 2025-2026, este curso académico na UNED vai ser difícil de superar. Pois sí, a verdade que sí, porque tivemos moitísima matrícula, estamos moi satisfeitas con 1245 estudantes, un crecemento do 12,5%, top 3 de crecemento dentro do noso campus, e, bueno, a verdade que para estar moi agradecido pois a todas estas persoas que depositaron a súa confianza en nós para formarse. Así que moitísimas grazas e agardamos vos o curso que ven, como non pode ser de outro xeito. Tamén, Home, por suposto. A los mandos destes micrófonos amarelos. Mira, sí. Vamos desgranar un poquinho que foi precisamente o seguimento deste curso académico da UNED. Ajá. Porque moitas veces falamos nestes micrófonos de que a UNED evidentemente é unha universidade, un lugar onde se estuda, faise a distancia, é adaptada, ademais as necesidades diferentes, non, do seu alumnado, pero nós abrimos moito esas portas que vos tamén abrides dentro do vosso centro a sociedade, non? Fundamental. De feito, nese marco do proxecto Lugo Naturalmente, ese proxecto onde se vencella ca educación medioambiental, non, a nosa contorna, tiveche desperto de 3.000 matrículas nas diferentes actividades formativas e divulgativas. Isto é unha cousa que fala por si sola, Ana. A xente está concienciada e quere seguir concienciándose en como facer deste mundo un mundo mellor. Por suposto, e nós estamos aí para axudarlles a todos e a todas, como non pode ser de outro xeito, e sobre todo para formar a sociedade cunha base científica, que é o máis importante. Eu creo que eso é fundamental, e que todo aquelo que nos neste entorno nos que nos movemos, no que hai un montón de bulos, de mentiras interesadas, pois nós estamos aí pois un pouco para ensinar e para axudar a xente pois a coñecer a realidade científica e o que está pasando de verdade, e por iso pois estamos moi pois concienciados na importancia de ensinar e de educar, e ademais poñéndonos ao nivel das persoas coas que vamos a traballar, porque estamos traballando dende con nenos de colexio, con nenos de centros educativos de ensinanza primaria e infantil, pero tamén estamos chegando pois a persoas maiores, a adultos, a persoas con discapacidade, etcétera, co cal é fundamental, e, bueno, pois adaptar tamén a mensaxe a cada un dos niveis educativos. Para iso contamos este ano, ademais, con Jessica e con Icía, que elas fixeron un traballo excepcional de adaptar toda esta formación cos seus estudos e coa súa formación en pedagogía, que como non pode ser de outro xeito. Pero, bueno, eu quero resaltar que isto tamén, este traballo que facemos, pois nos levou pois a ser o centro en España que lidera e que é a sede da Oficina Verde da UNED, dos centros asociados da UNED. É dicir que nós dende Lugo estamos facendo este traballo para os 63 centros da UNED de España. E, bueno, isto foi grazas á confianza que depositou en nós o Vicerreitorado de Sustentabilidade Axunto e o de Planificación, que consideraron que a nosa traxectoria nos valida para ser o centro cabeceira neste campo. Actividades, como dicías, Ana, para todas as idades. Jessica, houbo que adaptarlo a todos os niveis, é dicir, a maiores, a medianos e a pequenos tamén. Exactamente, eso foi un reto para nós, pero a verdad que quedamos moi contentas, porque, claro, notábamos esa necesidade de que esa parte científica, que é tan importante para xustificar a educación ambiental, pois tiña que estar adaptada un pouco a todas as edades, desde nenos de 6 anos hasta adultos con diversidade funcional. Que tal eses cativos? Como foi a experiencia con eles? Ben. Que preguntas che fixeron, Jessica? Ben. Víamos que a verdad que estaban bastante concienciados, vese que dende
onde as aulas os mestres pois adican moito a esa parte medioambiental. Bueno, algún sí que nos metían algún pequeno apreto. As preguntas máis difíciles. Máis difíciles. Sen dúbida, non? Sí, porque claro, o mundo é difícil a veces de cambiar polas políticas que existen, polas ideoloxías, pero bueno, nós sempre aconsellamos que eles podían aportar desde as súas casas o pequeno granciño de area para cambiar. Cal diríades, Alex, que foi a pregunta máis complicada que vos fixeron? Ou polo menos a que vos quedou para anécdota? Pois, difícil contestarche unha, pero mira, por exemplo, son as preguntas máis profundas porque son as máis xenéricas. Sempre digo que quizáis o que todavía non están moldeados pola sociedade, claro, co cal fan as preguntas máis profundas e máis difíciles de contestar. Eso é a chave de todo. Son a verdade que moi lindos e sobre todo como non están moldeados, como todavía son, están observando o mundo por primeira vez cos seus ollos con inocencia, pois tamén nos preguntan precisamente con esa mesma inocencia, non? Por que non se acaba co cambio climático? Bueno, pois porque é moi complicado de repente, sabes? Exacto, esa era máis esa pregunta. Claro. Se hai un problema, por que non o soluciona, non? Meus pais, miña mãe, meu pai, meus avós, cando hai un problema solucionan. Por que estades aquí falando comigo, solucionando? E falamos deses obxectivos de desenvolvemento sostible, Ana, sobre que tanto se sustenta tamén a UNED. Sí. Organizades ademais charlas, obradoiros, talleres, conferencias que pivotan, non, neses ODS. Sí. E ademais houbo tamén, como dicíamos, case máis de 78, casi 700 matrículas nas diferentes actividades, non? Bueno, esa hai un número moi reducido. Vouche falar do número total, porque aí está un pouco desgranado que o que hai en materia ODS, que o que hai en outras materias. Fixemos 110 actividades, que aínda quedan 2 por facer, que se van a celebrar esta semana. Unha é sobre telas no mundo romano, moi interesante, e logo tamén vamos a ter outra en colaboración coa Xunta sobre ciberseguridade. Así que, bueno, foron 110 actividades e preto de 9.000 matrículas. Carai, unha barbaridade. Que unha pasada. E medramos un 3% en esta materia, pero ademais é que eu quero destacar, pois digamos, 3 ou 4 fitos super importantes para a UNED este curso. Primeiro, que fomos en calidade o único centro de España que posúe o nivel 3, que acadou o nivel 3 do sistema de xestión de calidade, e bueno, aquí temos un compromiso moi importante coa mellora continua que eu creo que hai que destacar. Logo, tamén quero decir que o retorno social da inversión, os ROI, se duplicou. É dicir, que por cada euro invertido estamos repercutindo a sociedade 13,25 euros. É dicir, que a nosa repercusión na provincia de Lugo está sendo en torno a 13 millóns de euros. Creo que eso tamén é importante, e estas cousas é importante tamén medilas, fundamental. E logo, bueno, pois que tamén fomos galardoados co galardón de boas prácticas, o Premio Nacional de Boas Prácticas, pola nosa forma de comunicar, pola nosa maneira de comunicar, por unha boa práctica que se chama a comunicación, unha nova ponte cara a Lugo. E, bueno, puxemos en marcha un montón de proxectos e de programas, por exemplo, de aprendizaxe de servicio, de colaboración co bacharelato STEM-BAC, tamén acabamos de ser acabamos de adxudicar a universidade un proxecto semente para falar de nodos de comunicación climática, porque moitas veces hai proxectos que a sociedade podemos ver como positivos climáticamente, pero que teñen un rexeitamento social. Entón queremos ver como os marcos que predefinidos que teñen as persoas na súa cabeza poden condicionarnos a hora de ver ese proxecto ou de opoñernos a él. E tamén me parece moi importante, pois nese mesmo proxecto, como comunicar para que ese proxecto teña boa acollida. A min gústame, chama moito a atención, que ademais me parachedes aquí estas notas, que unha das actividades que máis despertaron un gran interese, digamos, o que máis éxito tiveron de matrículas neste ano foi un que levaba por nome Menopausia, coñecela para querela. Isto para min ten unha gran lectura, que todavía as mulleres necesitamos saber máis sobre nós mesmas, non? Necesitamos seguir abrindo este tipo de espacios, a opinión pública e sobre todo as mulleres, Ana. Sí, nos estamos moi comprometidos coa igualdade, como non pode ser de outro xeito. De feito, nos non celebramos o Día da Muller, celebramos polo menos o mes da muller. Facemos un montón de actividades, unha delas foi esta, que estaba incluída dentro deste programa, pero tamén tivemos Voces que abren camiños, donde o número de visualizacións
visualizacións e reproduccións chegaron casi ás 40.000. Logo, pois, o Día da Nena e da Ciencia, que sempre celebramos e que este ano foi sobre as tecnoloxías, contando coa nosa vicerreitora de tecnoloxía, como non pode ser de outro xeito, e un montón de mulleres que teñen uns postos pois de decisión en empresas importantes ou en entidades importantes a nivel nacional. Bueno, eso tamén achegarlle as nenas e os nenos, pois sobre todo as nenas, a importancia da matemática, da tecnoloxía e de que elas tamén poden chegar aí, que moitos teitos de cristal siguen existindo todavía e temos que polo menos puxar para tratar de rompelos, pero incluso pois estivemos pois comprometidos coas mulleres, as ganas, cos dereitos humanos, que ao millor pois están tamén entrelazados con todo isto do que estamos falando, e por suposto sempre cos obxectivos de desenvolvemento sostible. Outro día meu marido escoitaba unha conversa simpática no tren, porque tiveron un retraso no tren, e decía detrás, claro, isto é todo culpa, hai cartos para Axenda 2030 e non hai cartos para trens. E decía, pero vamos a ver, que terá que ver unha cousa con outra. No, é que precisamente a Axenda 2030 promove un transporte máis sostible e que emita menos CO2, e precisamente o tren é aquel que emite menos CO2, co cal, pois é todo o contrario. Manda man, ademais. Conflúen, no, o sea, debería de ser o mesmo, debería de ir na mesma dirección, co cal, pois eso, que non ten moito sentido, pero bueno, tamén creamos e demoslle voz a mulleres e a científicos e científicas de alta relevancia no podcast novo que temos no Videopodcast Plan A. Fixemos un podcast tamén nos que se chama Naturalmente, donde falamos de enerxía, de crise enerxética, falamos de alimentación, falamos de agricultura ecolóxica, falamos de bulos climáticos e dun montón de temas moi interesantes. Ademais, este podcast tivo difusión nun ente latinoamericano e chegou a todo o mundo de fala hispana, co cal, pois, bueno, tamén estamos aí moi presente con esta intensa actividade de extensión universitaria, como non pode ser de outro modo, e en temas de muller, pois tamén estivemos pois no congreso, no 5º Congreso da Muller Rural, e bueno, pois falando de iniciativas interesantes. Sobre concienciar e dar información sobre esa Axenda 2030, de feito, Alex, a mañáchedes hai unha newsletter específica, ademais, para que chegasen con maior, bueno, pois con rigurosidade, a modo resumo, as chaves un pouco, bueno, creo que claves, non? Un pouco as chaves para entender esa sustentabilidade da Axenda 2030, non? Sí, esta newsletter chamada UNED máis Sostibilidade máis Axenda 2030, pois efectivamente, como moi ben acabas de describir, facemos un resumo quincenal de todas esas actividades vinculadas a nosa universidade, vinculadas co desenvolvemento sostible, vinculadas tamén coa Axenda 2030. Pois sí, ese é un dos puntos da citada encomenda de xestión para liderar a Oficina Verde dos centros asociados dentro do centro de Lugo, dentro da UNED de Lugo. Pois neste primeiro ano de exercicio cumplimos con todos esos requisitos impostos de primeira man, e nun segundo ano, porque a idea é non deterse aquí, continuar calculando para todos, ou axudando a calcular a todos os centros a súa pegada de carbono, continuar con, por exemplo, con esta newsletter, continuar coa divulgación ambiental, con o noso programa de Lugo, naturalmente, e pois tamén o obxectivo é que a Oficina Verde sexa pois un ente que serva como vinculación entre investigación, entre divulgación e tamén como oferta académica, é dicir, que poidamos acoller alumnado de prácticas, que os nosos traballos servan como unha forma de traducir a mensaxe para as aulas, é dicir, ser parte dese proceso de ensinanza-aprendizaxe tamén, non? Esa é a nosa idea. Jessica, ti que valoración faz deste primeiro contacto ca UNED? Porque ti es cara nova este curso. Totalmente. Pois eu, aparte de ser alumna da UNED, que estaba encantada por esta apertura que dá a UNED de poder, bueno, pois combinar a túa vida persoal pois coa formación regrada. Pois cando xa empecé a traballar nesta oficina de Oficina Verde, pois vin como se xestiona, como xurden todos estes proxectos e todas estas iniciativas que están levando a cabo, e bueno, aprendín un pouco a como se programa, a traballar en equipo, sobre todo despertoume moi
moita máis curiosidade pola naturaleza que xa tiña en sí, e aínda me despertou máis. Porque onde estades ubicados, querida? Sí. Orito, teño unha envidia sempre sana, Me dixeron unha vez, envidia non pode ser sana. Sí que pode ser sana. Onde estades aí localizados, que é unha maravilla. Ana, xa para rematar, este venres, ademais, tedes reunión, tedes esa... Bueno, perdón, celebrouse, sí. A Xunta Reitora da UNED, un encontro para facer balance do que foi este curso académico, e ademais aprobaron os orzamentos de cara ao 2027. Máis dun 1.100.000 euros, non? Sí, estamos preto xa do 1.200.000 euros, e, bueno, é unha cifra moi importante que nos vai permitir seguir fortalecéndonos pois a nivel académico, a nivel cultural, investigación e transferencia do coñecemento, como non pode ser de outro xeito dende a UNED de Lugo. Ademais, este curso, pois tamén aprobamos formalmente a implantación do grau en Intelixencia Artificial, que nos parece que vai ser tamén unha iniciativa moi importante. Pronto abriremos matrícula para o vindeiro curso, estamos preparando xa unha campaña de matrícula moi forte, moi potente, e, bueno, pois tamén toda esta colaboración das institucións é fundamental para poder pois continuar desenvolvendo a nosa labor como centro asociado. Eu quero destacar tamén a importancia das distintas colaboracións, pois de todas as institucións, pero tamén pois este ano firmamos un protocolo co Ministerio de Defensa, traballamos coa Fundación Breogán, con ADEGA, con Hábitat, con Cogami, con as NAIs, non os vou dicir todos, porque vou me olvidar de alguén, eso, pois Raiolas, ADACE, etcétera, con casi todas as entidades do terceiro sector que hai aquí en Lugo. Entonces, moitísimas grazas, porque nós temos que transferir coñecemento, e para iso estamos. É a terceira misión que temos como universidade, e creo que estamos dando pasos moi importantes nesa dirección, e grazas tamén pois a todas as entidades que acollen pois estas iniciativas que facemos, porque sin elas non sería posible. Pois Ana Traseira, Jéssica Cancela, Alex Rodríguez, dende a UNED de Lugo, moitísimas grazas por estar hoxe connosco, por estar un curso máis en Hoy por Hoy Lugo, e de cá logo, ata setembro, agora descansade, pero logo setembro, outubro retomamos, Sí, bueno, temos que presentar esta campaña de matrícula ahora xa en xullo, e, bueno, para que nos vayades coñecendo. E quero destacar tamén a importancia que ten no noso alumnado pois esta formación, porque eu ao longo de todos estes anos que levo a UNED, que xa son, este ano cumplimos 18. Carai, maiores de edade, xa podemos contar, Somos maiores de edade, efectivamente, pero ao longo destes anos levo vendo pois como a UNED lle cambiou a vida a moitas persoas. Entonces, isto é moi fermoso, e para min é moi importante, porque fun vendo como pois persoas que se adicaban pois ao mellor a profesións que os que non estaban ao mellor moi contentas, pois que puideron deixar atrás as profesións e transformar a súa vida pois por outros camiños profesionais que lles gustan máis ou que lles satisfacen máis, que, por exemplo, pois eso, eu podo poñer o exemplo dunha persoa que traballaba de limpiadora e que agora mesmo está exercendo de abogada, pois gracias a que se pudo formar con nós. E, bueno, pois non teño nada en contra de ser limpiadora, pode ser haber xente que se sinta realizada, moi realizada facendo ese traballo, pero concretamente esta persoa, pois o mellor non estaba moi satisfeita e puido cambiar a súa vida. E creo importante que teñamos ferramentas para poder mudarlas, necesitamos esa oportunidade de que a xente poida soñar e que poida cambiar a súa vida, pois é algo que queremos ofertar e que queremos deixar aquí pois tamén para como unha oportunidade á sociedade, como unha oportunidade de ascensor social e de poder movernos. Pois boas vacacións e digo curso que ven. Escoitámonos, Sara.